Partido Popular. Máis algo deste Concello, nos temos claro que desde o BNG non nos poñemos ningún límite de cara a estas eleccións municipais. Confiamos en que vamos ser a forza política que máis suba nos seus resultados no 28M, en todos os concellos nos que nos presentamos. Sabemos que vamos a ter representación, sen dúbida, tanto no Bueno como no Vilamartín, e que os resultados na Rúa e no Barco van a refrendar o traballo destes 4 anos e van a supoñer pois un aumento de representación do BNG nos distintos concellos. Sabemos que vamos a ser a forza que máis suba e que isto vai refrendar ou afianzar o cambio político que se principiou con as eleccións de 2020 no noso país. Nos contamos con que vamos ter un resultado histórico dentro